No marco dunha subvención autonómica para a renovación de infraestructuras públicas, o Concello de Rianxo apostou por unha mellora integral do paseo marítimo. 3 novos monolitos dedicados a Faustino Rei Romero véñense sumar ao resto de esculturas e bustos que lembran a outros ilustres rianxeiros neste espazo. Tiñamos unha débeda e a débeda era con Rei Romero, que non estaba neste paseo dos nosos escritores máis antergos. Polo tanto, o que fixemos, efectivamente, foi pagar esa débeda poñendo neste paseo tamén a Faustino, con estes 3 monolitos e como igual que os outros, e tamén había que reparar algúns dos que xa tiñamos, polo que estaban algo deteriorados e tamén se arreglaron. Esta non foi a única actuación que se acometeu con cargo a esta subvención. Procedeuse tamén a instalación de puntos de luz na zona das terrazas do Paseo da Ribeira para mellorar a visibilidade neste espazo tan concorrido. O Paseo de Manuel Antonio na Ribeira, instalamos toda a beira do xardín, unhas luminarias que ascenderon a 17.020,70 euros. Por último, colocouse unha serie de paneis interpretativos sobre a biodiversidade existente ao longo do litoral rianxeiro con información detallada sobre a fauna e a flora autóctona.